Ola, somos a clase de quinto e primaria e vamos falar dos cuidados especiais, un derecho, dos nenos e das nenas. Pois, é moi importante saber que temos distintas capacidades. E sabedes que significa eso? Pois que non todos podemos facer as mesmas cousas. Por exemplo, construyo. Yo juego al tenis. Eu xogo ao fútbol. Eu tamén. Como dixeron os nosos compañeiros, todos tenemos distintas capacidades. E por iso, como somos diferentes, podemos atoparnos con barreiras diferentes. Hai tantas barreiras como persoas no mundo. Hoxe, os vamos a hablar de algunas delas. Barreiras físicas son atrancos que se atopa por moitos lugares como costas e escaleiras. As barreiras físicas son cousas que impiden as persoas seguir con su camiño. Nos imos falarvos das barreiras sociais. Hai persoas que atopan barreiras para socializarse cos demais. Ás veces miranlles raro ou nonlles tratan igual cos demais e iso dificultalles ter amigos. Ás veces teñen medo de que se rían deles. As barreiras sensoriais son atrancamentos que teñen algúas persoas para percibir o mundo que nos rodea, como por exemplo que non podan escoitar e que non podan ver. E por último, imos recordarvos que é importante ter en conta estas barreiras para poder ter os cuidados especiais, para procurarnos do benestar de todas e todos. Bueno, moitas grazas, amigos e amigas. Esperamos que vos gustara o noso vídeo. ¡Ata a próxima!